Dende cativa, sempre me gustaron estas datas. Estar en Ribadeo, nas súas rúas, mercando nos comercios, o Nadal. E aínda que este ano as cousas cambiaron, hai cousas que nunca cambian. Ou sí, agora hai alguén máis que vais a correndo á árbore, porque o Nadal é ilusión, e a ilusión está en a CISA.